Vale, estamos rodando, silencio, cuadro y acción. A principios de ano, as cámaras da serie galega de éxito, O sabor das margaridas, poñían o foco na nosa provincia para rodar a súa segunda tempada. Para ela, a produtora CTV contou co apoio da Deputación. Escenarios como a Ribera Sacra, o Pazo da Dai ou a capital lucense serán protagonistas da segunda entrega deste thriller que agardan en Netflix milleiros de seguidores de todo o mundo. O director da produtora galega foi recibido este martes no Pazo de San Marcos polo presidente provincial para formalizar a través dun convenio o compromiso da institución con este proxecto audiovisual o que achega 12.000 euros. Esta colaboración é o mellor escaparate, dixo Tomé, para dar a coñecer a nosa terra, cultura e turismo. A primeira tempada deste thriller policial e de misterio foi traducido en 30 idiomas, visto en 190 países e situouse no top 10 da popularidade oficial de Netflix ao converterse na 7ª serie de fala non inglesa máis vista no Reino Unido e Irlanda. Nas vindeiras semanas, a plataforma xigante do streaming contará xa coa nova entrega deste éxito galego.